Ben, levamos varias semanas asistindo a unha continuada sobreactuación do alcalde en relación ao debate aberto sobre a ampliación da A52, unha reacción na que Abel Caballero insiste na política carca dos machos alfa, nunha permanente fuxida para diante, unha escalada de descualificacións e falsidades que o único que evidencia é o seu razoável e evidente nerviosismo. Que Abel Caballero insista como un conductor kamikaze en soster con vehemencia este proxecto que xa recibiu o rexeitamento de case 30.000 alegacións veciñais e que nin o propio Ministerio de Transporte xustifica neses termos non é nada novo. Mais deberá aprender algo do talante precisamente do seu goberno en Madrid, que até o momento limitouse a recoñecer que estudarán en detalle as alegacións formuladas. Sen perdermos un minuto en retrucar ese discurso triste no que, para Caballero, todo aquel que se atreva a discrepar del é anti-Vigo, desde o Bloque Nacionalista Galego sí que consideramos necesario desmontar con absoluta serenidade algunhas das mentiras e medias verdades coas que o alcalde insiste en insultar a intelixencia das viguesas e dos vigueses. En primeiro lugar, temos que amosar a nosa sorpresa, a sorpresa de que o alcalde se indigne coa posición do BNG. Unha posición que xa expresamos de maneira clara e rotunda nos debates de aprobación inicial e provisional do novo plan xeral, nos que rexeitamos con argumentos sólidos a súa pretensión de tronzar as parroquias rurais da nosa cidade coa nova autovía e tamén co vial PO010. En todo caso, o único sorprendente nisto é o xiro cínico do Partido Popular, que até o momento non votou nunca en contra dun novo plan xeral no que se recolle prácticamente calcado o trazado da A52 que agora asume o proxecto do Ministerio. Alá, en todo caso, cada quen coas súas contradicións. Para alén diso, é, na nosa opinión, miserável que Caballero pretenda utilizar o argumento da elevadísima sinistralidade viaria do actual eixo A52-A55 como excusa para impoñer a ampliación da autovía. É evidente que esta conexión viaria constitúe unha das estradas máis perigosas do conxunto do Estado español, atinxindo 4 dos 5 puntos de maior índice de perigosidade. De 2017 a 2024 contabilizáronse, no mínimo, máis de 1.200 persoas feridas e outras 5 falecidas en sinistros viarios, o que levou a que en 2021 se cualificaran 9 dos 31 kilómetros da A55 como perigosos, o que representa por volta de case un terzo da súa longitude completa. Pero fronte esa realidade da que son responsáveis, e hai que dicilo, os sucesivos gobernos españois do PSOE e tamén do Partido Popular, a única medida que ofreceu o alcalde, que ofrece Abel Caballero, é agardar, esperar até como mínimo o ano 2031, prazo que el mismo afirmou no que se podería inaugurar esa nova autovía. Isto significa que Abel Caballero insiste en impoñer unha disyuntiva aberrante. Como mínimo, durante 6 anos, as viguesas e os vigueses terán que seguir escollendo entre xogarse a vida pola actual autovía ou pagar peaxes na AP9. É claro, por tanto, que o proxecto de ampliación da 52 non é unha solución ao problema de seguridade vial. Por outra parte, como xa nos ten acostumados Abel Caballero, falsifica ou directamente inventa datos e tempos para tentar xustificar o injustificável. A alternativa que defendemos o BNG é que se libere de peaxes a AP9 e tamén a AG57 para desta maneira derivarmos o tráfico que hoxe pasa nunha proporción de 10:1 pola actual autovía, pero mellorando, iso sí, a conexión da autoestrada co resto da trama viaria co obxectivo de dotarmos unha vertebración integral ao conxunto da área de Vigo. De todas maneiras, a non ser que agora Google Maps forme parte do contubernio anti-Vigo que denuncia en cada declaración Abel Caballero, o que podemos comprobar é que a diferenza en tempos de viaxe entre utilizar a AP9 ou utilizar a autovía non supera os 2 minutos. Podemos comprobalo con varios exemplos de proba. Se quixermos ir agora mesmo desde este Concello de Vigo até o punto de conexión coa autovía a Madrid, no linde entre Mos e o Porriño, facelo como ata de agora pola 55
AP5 levaríanos 21 minutos, mentres que collendo unha AP9 sen peaxes, o tempo de viaxe sería de apenas 2 minutos máis. Se ese mesmo traxecto facemos dende Navia ou Coia a través da VG20, pola autovía levaríanos exactamente o mesmo tempo que por unha AP9 libre de peaxes, 19 minutos. E de o facer desde Travesía de Vigo ou Teis, a diferenza sería tamén de apenas 2 minutos. Isto cos actuais conexións da AP9 que o BNG, insisto, defendemos desde o primeiro minuto que deben ser melloradas. En todo caso, se o que quere Abel Caballero é discutir que utilizar unha autoestrada que discorre en paralelo á actual autovía é un disparate, o que ten que facer é instar, como facemos o BNG, ao Ministerio a que inclúa esta alternativa nun novo estudo. Se tan convencido está o alcalde dos seus argumentos, non sabemos por que non se suma dende xa a esta petición. Por outra parte, na súa infinita capacidade de fabulación, atreveuse no día de onte a dicir nun dos seus clásicos enlatados remitidos a medios de comunicación para non se someter a preguntas dos xornalistas, que o BNG pedimos que o Ministerio destine os 400 millóns de euros que se estiman de custo para a nova autovía a actuacións fora da cidade de Vigo. Sabemos que Abel Caballero non lle di a verdade nin ao seu médico, pero é absolutamente inaceptável que minta con tanto descaro. Por iso, dende aquí, rétolle a que presente unha soa declaración de algún representante do BNG no que se teña afirmado iso. E como non a vai atopar porque non existe, o que ten que facer o alcalde é retractarse e desculparse por faltar a verdade. O que si defendemos o BNG, a diferenza do PSOE e tamén do Partido Popular, é que este debate non pode quedar limitado a unha discusión sobre o trazado dunha autovía. É un debate que atinxe o modelo de mobilidade da maior cidade de Galiza e da súa contorna, e por iso o que reclamamos en todas as nosas iniciativas, no Concello, no Parlamento de Galiza, no Congreso e no Senado, e tamén na alegación que formulamos como BNG a este proxecto, é que, ademais de paralizarse este proxecto de ampliación da A52 e estudar a alternativa dunha AP9 sen peaxes, se avance tamén en promover o transporte colectivo para reducir o número de vehículos privados que circulan por estrada. Con máis e mellor transporte público e co despregamento dun tren de cercanías que conecte Vigo con Tui polo sur, como tamén reclamamos polo norte con Pontevedra. Que nesta altura do século XXI, quen di defender formalmente a Axenda 2030 e que en 2019 se sumou á declaración por parte do Pleno de situación de emerxencia climática en Vigo, un acordo unánime, insista agora nun modelo de mobilidade e de infraestructuras baseado no uso do coche particular, é, a todas luces, un suicidio en termos ambientais. E por último, desde logo temos que lamentar que Abel Caballero volva a faltar a verdade e a tentar tomarlle o pelo á veciñanza en relación ás graves afeccións que vai ter esa ampliación da autovía na que fica caprichosamente empeñado. A maiores das expropiacións directas, como sabe perfectamente o alcalde e exministro Abel Caballero, as afeccións dunha vía de alta capacidade como unha autovía van moi alén. E no caso de Bembrive terán un impacto brutal a nivel ambiental, a nivel social e tamén a nivel territorial, tronzando a parroquia. Nin todo Vigo quere a súa autovía, como onte se atreveu a dicir o alcalde, porque os miles de veciñas e veciños que xa formularon alegacións na súa contra e tamén quen os apoia somos vigueses e viguesas, nin podemos aceptar o seu desprezo, o desprezo no que insiste en tratar a veciñanza de Bembrive como sucedeu no último pleno. Pode que as veciñas e veciños de Bembrive non vivan na Quinta Avenida de Nova York, pero teñen dereito a defender non só as súas vivendas, senón tamén a súa parroquia e a súa biodiversidade. E, desde logo, merecen do respeto do alcalde e do seu goberno. Abel Caballero acusou o BNG de querermos volver aos tempos dos carros de bois. E o que hoxe lle dicimos ao alcalde é que se baixe da burra, que escoite a veciñanza e que rectifique. O futuro de Bembrive e de Vigo ten que estar por acima do seu ego.